Todo quedou nun susto, pero puido ser unha traxedia. A caída dunha pola dunha destas palmeiras da praza de Alfredo Brañas en Cambados deixa unha persoa con feridas leves. A vítima estaba a tomar algo nunha das concorridas terrazas desta zona. Tivo a sorte de que un toldo amortiguou a caída da pola, evitando males maiores. Non precisou ser hospitalizada e, bueno, por sorte, entre o que amortiguou o toldo, imagino que non lle caeu de cheo, que caeu sobre a espalda, que, bueno, son contusións leves e rasguños, pero nada grave. O home foi atendido onte á tarde no Centro de Saúde Cambadés ao tempo que os servizos de emerxencia procedían a desaloxar as terrazas que poderían sufrir novas caídas deste tipo. A zona continuaba hoxe acordoada. Mentras non aseguremos a presencia das persoas que pode estar asegurada e que non haxa novos desprendimentos de ramas, vai estar pechada, por suposto. Ten que priorizarse sempre a seguridade das persoas sobre calquer outro criterio. Técnicos municipais encargáronse de revisar o exemplar ao longo desta xornada. A priori, a rama que caeu non parece estar afectada polo picudo, porque as características, os síntomas da enfermidade do picudo, o que fan é que a rama se seque e colgue, se desprenda. Neste caso, desprendeuse unha rama con cepellón que están verdes. Pero podería estar afectada por outras enfermidades como a outra palmeira desta mesma praza que caeu por mor do temporal. Tamén presentaba problemas, a parte do tronco con vida era moi reducida por tratarse dun exemplar moi vello. Si pode ser que a palmera este enferma por outras causas, como ocorriu xa cunha que caeu con un temporal non demasiado forte fai un ano. É o máis probable que teñamos que cortalas porque se atopan en mal estado. Tras a caída dun dos exemplares, o Concello podería agora talar as dúas que quedan en pé se presentan enfermidades. Cun guindastre vaise revisar a parte alta destas dúas palmeiras e se así o determinan os expertos, estes símbolos desta histórica praza cambadesa poderían ter as horas contadas.